Quina serà la senyal esperada? Llums de neó, una llarga mirada. No és cap coincidència tornar cap a casa, contant-nos la vida a molt poca distància. La por ens inunda i passen els dies. Saig a escollir tu què preferiries, un bon te'n recordes o un trist imagines. I si no era la por i tot eren les ganes que no ens deixaven pensar quan tremolaven les cames. I si tu estàs igual, perquè no obrim les ales i ens dormim abraçats tota la nit com coales. Despertar-se avui, tot ha canviat, ja no és igual que ahir. Jo no creí jamás poder perder así la cabeza. Em dius bon dia i fas el teu camí. Està tan bé que ho deixe per escrit i tu respons als teus segons que si és per tu i que si jo vull tornem a repetir. Con coales. I si no era la por i tot eren les ganes que no ens deixaven pensar quan tremolaven les cames. I si tu estàs igual, perquè no obrim les ales i ens dormim abraçats tota la nit com coales. Benvidas, benvidos unha semana máis ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois, que tal? Benvidas, benvidos. Un luz máis. Aquí estamos. Cambio de horario a semana pasada, pero non seguimos ca tradición. Milito, cambiache o reloj, pero olvidouse adiantalo 15 minutos, que todos os lunes o mesmo, macho. Seguramente que sí. Pois boas noites, que tal, Milito? Como estamos? Moi boas noites, Darío. Moi boas noites a todo o mundo, a toda esa xente que está aí véndonos, que xe parece que hai un pouquiño de expectación xa dende o inicio, que sempre vos costa un pouquiño conectar, pero sodes fiéis. E nada, hoxe, a mí a verdade que onte, despois do partido, non me prometía nada ben o programa, no senso de que íbamos chegar aquí, non, coas caras longas por esa derrota, que agora vamos a analizar, pero despois dos rumores, despois do que hoxe pasou, sobre todo, co tema de que nos acaban de anunciar por correo electrónico, non? Que vai haber esa asamblea, xa por fin. Estás seguro que se pode anunciar iso? Sí. Non sei, como se foi con premeditación, alevosía, con nocturnidade, así, ás escondidas, non sei. Dis polo ocultismo. Sí, claro, non sei, como non o poñen nas redes ni nada, non? Igual estamos esperando a consultáramos nós. É un detalle deixarnos a... Carreiro, boas noites. Chegouche o correo.
Eu penso que foi xa un pouco programado, non? Media oriña antes de que comezara o bar. Sí, claro, porque anunciamos nós. O É un bombazo. guiño, é un guiño, é un guiño. O bombazo. Bueno, pois eso, o que decíamos, que o Carreiro gustalle, hoxe ven falador, hoxe ven con No, ganas. no, que va, non. Pois eso, o xoves... Milito, perdona, non lle des moito balón ao Carreiro, No, Vale, no. vale. Se non sabes que non nos solta. O xoves, que non me quedo enredado, o xoves 13 de novembro, non me fixei na hora, sinceramente, xa me fun directo ao meollo. 20 horas, 20:30. 20 en primeira convocatoria e 20 e media na segunda, seguramente. Pois hai asamblea ali no multifuncional, como está sendo últimamente, na Avenida do Balneario, é unha asamblea pois que por todos é agalada e que deixa un poquinho en segundo plano o partido de onte, pero que evidentemente é moi importante, así que nada, aquí estamos para comentalo, así que ven un programiña cheo de cousas, Darío. E ao parenteiro, claro. Exactamente. Peña, boas noites, que tal? Boas noites, aquí andamos con esta bomba que nos acaban de soltar ahora mismo, fai 20 minutos. Querían que o anunciáramos nós, esperemos que o anuncien nas redes para que vaya os máis socios posibles ali e que lle expliquen todo como está o Arenteiro e como que expliquen a todos os socios como está a situación deste Club Deportivo Arenteiro. Exactamente. Pois de eso falaremos. Que pasa, Dedoc? Como estamos? Que hai? Aquí xa me pega a risa, a ver, pois a vosas caras. Ven aquí, pasando a tarde, non? Aquí pasando o rato, non, Carreiro? Claro, pasando o rato, como podíamos estar tomando un café por aí en calquer lado, pero estamos aquí. Algún día dando temos a que facer, tabarra. algún día hai que facer o programa desde unha cantina ou dun bar. No, porque hai por aí. moito ruido, Pero si ten máis salsa, máis chicha. Que hai que dar un Pero titular, non? Tiñamos que buscar un bar así con, digamos, cunha zona reservada sin ruido. Ocúrreseme un. Curreches un. Bueno, non podemos facer publicidade. De momento. Se hai alguén que o queira, pois que nos faga publicidade, non? Non sei eu, pero dá má sensación de que Darío se debe de quedar conxelado, así que vou tomar o testigo. Quedou ademais con unha pose bastante simpática, este ten boa sonrisa. Simpático, non? Como que en aquel que está rindo, bueno. Isto é dos que fai trampas no teletraballo, macho. Coloca a imagen e di como que está traballando. Puxo a foto e ahora puxose a dormir. Bueno, cousas do directo, como vedes, nós nin trampa nin cartón, non? Bueno, antes de a ver se volve Darío, xa vos presentou os tres, damos o titular un pouco do que foi o partido de onte. Peña, Carreiro, quen quere comezar? Damos. Aí, Carreiro, dalle. Domingo de pólvora mollada, digo eu. Xa vin algo parecido nalgún xornal de tirada autonómica. Parece moi curioso e coincido un pouco con eso. Sin pólvora, hai que dicir así, sin pólvora. Sin pólvora. O Arenteiro non ten pólvora. Debe deixar nas pirotécnicas ou por aí debe deixar en algún lado. Bueno, está ben. Eu pola miña banda vou co titular de libreto caduco. Uf. Sí, penso que sí. Non sei se Darío, creo que xa volveu por aí, a ver se aparece na pantalliña. Non te escoitamos, debes de estar silenciado, Darío. Debes de... Ahora. Non sei se podes volver. Sí, escoitamos ahora te escoitamos. O que pasa que ainda non lle aparece... Ai, ahora. Vale. Xa estás aí. Xa, eso sí. Perfectamente homologado. Bueno, pois estamos todos e nada, falaremos entonces desa derrota en Avilés que nos trastocou un poquinho o guión que teñamos do programa porque eso, anuncio de asamblea extraordinaria, co cal casi nos ocupará outra mitad do programa. Falaremos tamén en novas desa problemática, desa polémica que se abordou no último pleno da semana pasada, no pleno municipal, sobre a ampliación dos terrenos de Espiñedo para uso dotacional / deportivo. Así que nada, pasamos xa entonces rapidamente a ese análisis da derrota.
música. Vale. Bueno, pois, Milito, non sei se nos queres deleitar con ese breve resumen do que pasou en terras asturianas. Sí, un pouco por poñer así xa en contexto e que podamos analizar o partido, pois a verdade que unha alineación, a verdade, un pouco decepcionante. Creo que xa cando veíamos o 11, eu, pois, evidentemente falo da miña persoa, faltábame moito fútbol, non? Ver a os Aguza, ver os Ferreiro no banco, non sei se é que non estaban ao 100% para poder disputar minutos dende o comezo, pero bueno, creo que daba pé o problema que iba a poder ter o Arenteiro, que sí que é certo que durante todo o partido tuvo moita posesión de balón, sobre todo na segunda metade, pero que por moitos momentos foi bastante estéril, sobre todo nunha primeira parte onde, bueno, comentamos, non, que repetían Brais Vale Bastida outra vez nese medio do campo. Agardábamos todos que pudera entrar Ferreiro, entrou Julen Jung nesa media punta, doblou lateral, que outro día salelle ben, sobre todo nesa segunda parte contra o Pontevedra. Creo que unha das cousas positivas deste partido, xa hai algunha que sacar, que algunha hai, evidentemente, non todo é malo, pero unha primeira parte bastante preocupante no sentido de que eu canseime de contar os balonazos que pegábamos, é dicir, sí, balóns en largo, decíanme onte polo famoso grupo de WhatsApp, pero balóns en largo, pero sen sentido, é dicir, sobre todo, había unha problemática que vía bastante latente onte no partido, que era que sí, que despois dixo Arribas en rolda de prensa, non, que comentaba que buscaban un pouco as transicións, ese facerlle daño a esa defensa veterana e tal, pero evidentemente, cando tens que estar correndo, indo para atrás e para adiante, esforzos de 60-70 minutos, eso non ten sentido. É dicir, de pouco me vale eso cando despois tiras o bloque medio baixo, por así decirlo, agardando, é dicir, non sei, cousas moi extrañas no meu modo de ver o fútbol, que non teño que estar no certo, pero que despois, evidentemente, diron cun exceso de castigo, non? Con ese gol no desconto, nunha xogada desgraciada, onde creo que Brais Val non está nada atento nese rexeite que fai, porque estaba só, podía baixala, e se queres despexar, creo que tens que ser máis contundente no despexe, caeu ese balón outra vez ao borde da área, logo a defensa do Arenteiro estuvo un morniña, e, bueno, despois ese golazo que se quita Kevin Bautista, non? Sí que é certo que non estaba dando a sensación de que o Arenteiro fora inferior ao Avilés, e falábamolo, decíamolo, que eu creo que, sobre todo na radio, comentei que se lle podía facer dano a esta Avilés, e xeneráronse moitas ocasións, pero, bueno, unha vez máis, evidentemente, falta pólvora. O Ochoa non está de cara, por así decirlo, non co gol, co traballo que está facendo, creo que xa o ten máis que merecido. E non sei, creo que dixen onte en Twitter que Arribas tirou con 60-70 minutos do partido. Creo que unha vez que sí que tuvemos esa posesión, pero con sentido, porque cando colleu o balón Aguza, vese que hai outra cousa, é un xogador que lle dá calma, dalle pausa, mide moi ben os tempos de cando tes que dar o balón, de cando tes que a xogada pide pausa ou pide aceleración, e creo que a partir de aí foron os millores minutos de Club Deportivo Arenteiro. Lástima é unha mágoa dese tiro de Jordan, por exemplo, que fai un paradón no desconto o porteiro do Avilés, ou esa xogada no que Jordan percute por banda dereita nun pase moi bo da Aguza entre líneas, e que non chega a Mingo por centímetros. Entonces, bueno, quedome con cousas positivas, pero é que hai moitas que claman o ceo. E despois, se queredes, tamén podemos comentar o tema do VAR e das accións polémicas e de que, como vimos de volta, as dúas peticións de VAR sen tocar, que me parece unha cousa moi neglixente. Perdóade por este amplio resumen, pero, bueno, creo que foi un pouco así como ven o partido. Así que xa vos deixo vos que comentedes e que analicemos un pouco como bichen deso o encontro e o que foi a derrota.
Sí, a mí parece moi curioso tamén o da alineación, o de poder permitirnos o luxo de deixar a Aguza e Ferreiro no banco. Eu quero pensar que tiñan molestias, porque senón non carece de sentido algún, vamos, non. Eu dicía a semana pasada, Aguza ten que ser o xogador de referencia no centro do campo, e evidenciouse no momento que entrou, xoga outra cousa que non xogan Vale e Bastida, non? Con todo o respeto aos dous que citei, e non por menosprecialos, pero cando o balón pasa por Aguza, cambian cousas, mellora xogadas, é un estilo Ferreiro, guardando as distancias, salvando as posicións, pero é un tipo que é moi necesario neste Arenteiro. Moi necesario a hora de desatascar partidos, de buscar recursos, de finalizar incluso, porque finalizou unha moi boa desde a frontal da área, que non sei se chegou a tocar ao porteiro ou se saliu polo lateral, pero penso que atallou o porteiro. Produce córner. Sí, que é un tío que ten un tiro exterior bastante, bueno, ten marcado goles de calidade e demais, e que nos pode aportar certas cousas, pero insisto, o traballo da Aguza no centro do campo é providencial, é moi necesario, moi necesario. Insisto, quero pensar que había algún motivo de peso polo que a Aguza non saiu de inicio, ou polo menos polo que non entrou no descanso, porque non acabei de entender tampouco que non metera no descanso. Indo 1-0 por debaixo na primeira metade, pois tratar de cambiar cousas xa ao inicio da segunda, que pasen cousas rápido, meterte de pronto no partido, e ao final sair de perdidos é igual, ir marcharse cun 0 como con 2-0. Tivemos 15 minutos de fútbol. Os últimos 15 minutos do partido foron os 15 minutos de fútbol máis salientables do Clube Deportivo Arenteiro. O resto do partido, pois o que dices ti, pois, tivemos moita posesión, tivemos ocasións para marcar o gol, e demais, para mí non parece un partido estrepitoso de Clube Deportivo Arenteiro, vin partidos peores. Este Avilés coincido que se lle podía haber feito daño, e podemos ver cos 3 puntos de Avilés. Non me parecía un partido para perder, para vernos de vacío. Bueno, eu estou de acordo en algunhas cousas, en outra non. O Arenteiro, no primeiro minuto, tuvo doble ocasión, que ben biches que foi ali Ochoa e despois xa foi Julen que quitou ali o porteiro. E o Arenteiro non é para tirar cohete, ni moito menos, pero o Arenteiro ben, que saliu ao partido ben plantado, ben sin problema ningún, non lle crearon apenas ocasións de gol ninguna, estuvo ben, máis. Bueno, hai un mau a mau no minuto 10 que nos salva Diego, volve disparar o portero de Avilés e quita non hai máis. Despois xa no tema da Aguza e Ferreiro, supoño, non estou na cabeza de Jesús Arribas, pero se cada non están para xogar os 90 minutos, cada o plan de partido que foi, dixo, de reservos para a segunda parte ou para darlle 60 ou 65 minutos, porque a Aguza estamos vendo que leva casi 3 meses, desde casi que empezou a temporada sin minutos, apenas, cada non está para xogar un partido aún ainda no nivel físico, e se cada foi o plan que quixo Arribas. E no tema de Ferreiro acaba de salir da lesión, e se cada quero pensar neso. Despois, na segunda parte, entraron Aguza, como dicides vos, Ferreiro, e aportaron moito máis fluidez ao xogo, moito máis toque de balón, moito máis que entramos por bandas. Bueno, ben, a mí o que me sigue chirriando é Richard. Richard, eu creo que está tapando moito a Jordan. Desde que se fixo o cambio, saliu Richard do campo, o rollo de Jordan mellorou muchísimo. Entrou moitas veces por banda, Richard non nos está aportando. A banda izquierda do Arenteiro, para min, a primeira parte ben, e a segunda igual, o doble lateral Yacer Moreno, pero bueno, cando foi outro día aquí con Pontevedra, saliulle ben, e outro día tamén me gustou, digo a verdad. Eu si falo claramente. Despois xa, de cara ao gol, estamos negados. Es que o Arenteiro de 2 ou 3 ocasións claras que ten, claras, hai que meter algunha, porque senón estamos mal. Non é que creamos un fútbol espectacular, pero claro, o Arenteiro non xugando a outra cousa, ten as súas ocasións, que é o problema, que ten ocasións de gol, pero non a materializa. E se tú o gol non o marcas, mal vas. Está clarísimo. Estou moi de acordo no que dis, pero que evidentemente, vamos a ver, isto non o quero decir sin que sone altivo ou nada desto, non van por aí os tiros. Cando falamos de que este era o equipo máis goleado da competición, cando advertíamos de que ten xogadores que se tú os ves, miras o nome, son xogadores que disto hasta darche respeto, pero non é o equipo que este defendendo ben, se ves os seus partidos, porque no que plantexa Dani Vidal, que son partidos moi abertos, o de onte sí que foi un pouquinho máis pechado, e cando eles viron
non tiñan tanta pelota, sí que é certo que como que non permitiron abrir tanto xogo e sobre todo indo por diante. Pero me refiero que ocasións iba a haber. É dicir, e aí estou de acordo en que culpa ninguna ten a Rivas. Eu que lle boto a culpa a Rivas é no seu plantexamento, é na súa pouco poder de reacción, porque é o que di Doc. Creo que no descanso non tes máis motivos, porque creo que ao final o cambio fai no 59, non sei que diferencia hai de meter a un xogador no 46 ou 59. Quero decir, non creo que haxa moita diferencia, penso eu. Milito, Con esto vou a que, ainda que o equipo hai cousas que se lle ven, que hai momentos que en outros partidos tamén as destacamos, creo que falta hai alguén que sepa dirixir o barco, porque evidentemente eu vou ser claro, esta plantilla non é que para moitísimo máis que salvarse e facer unha campaña decente, pero o que teño claro é que esta persoa non é indicada para sacarlle este partido. E deixoumo claro, sobre todo onte. A mí o que me incomoda, eu non vin un peor Arenteiro con Pontevedra, non vin o peor Arenteiro co Avilés, non sei, é que hai... Ves que é o que dices ti, evidentemente o equipo é o que é, ten as limitacións que ten, os xogadores que temos, e non máis competir con plantillas que nos doblan en cifras. Pero pareceme que hai equipo para máis. Hai que ser consciente das limitacións. Non lle vas pedir meternos en playoff, pero bueno, oye, dar a cara e responder, vamos. Doc, o equipo leva dado a cara. Non, eu non digo o contrario. Porque os xogadores, xa levo dito moitas veces, os xogadores vacíanse, corren, pelean. O outro día mesmo metemos ao Avilés, os últimos 15-20 minutos o Avilés non salía da portería, metémonos atrás. Ali estuvemos achuchando. Que nos falta fútbol, que houve fútbol cando entrou Aguza e cando entrou Ferreiro. Eso estamos de acordo que para min foron os millores minutos do Arenteiro esta tempada. Digo a verdade, desde que entraron Aguza e Ferreiro. Igual que outro día contra o Pontevedra. Ahora, claro, despois xa tamén me chirría que non, xa é un tema que xa vamos, porque tal, William Camargo, digo así, serei duro e serei tal, non merece estar en Club Deportivo Arenteiro. Eu son... Eso, sí, non pode. Un xogador que saliu outro día casi sin ganas, un xogador que cando ves que os teus compañeros están luchando e peleando, e il saliu ali como que di, bueno, salgo aquí por salir aquí por salir. Digoche unha cousa, que eu son dos máis que lle meten caña e creo que onte tampouco é para martirizarse con il, non? Pero sí que estou de acordo no que dis, ao mellor por outros certos motivos, pero evidentemente que creo que hai cousas que claman ao ceo, é dicir, despois está o tema que se queres falamos antes de ir co tema das notas, e así xa lle damos axilidade do asunto, porque creo que máis ou menos temos un pouquiño xa estamos de acordo, non? No que foi o partido e cada un, ten a súa perspectiva, pero como vichedes o tema das peticións de VAR, que a min pareceume algo insólito, non? Un adestrador que evidentemente pois arrisca e pide as dúas, sobre todo a primeira me parece unha chaladura, non sei en que estaría pensando, pero bueno, evidentemente as pide, pero que despois é que tendo dúas, é que o da min e o da mau pareceme unha cousa de absolutamente tolos non reclamalo, porque ademais eu non podo estar seguro de que sexa ou non sexa mano, porque os criterios hoxe en día dos árbitros son os que son, pero está claro que ese rebote, como sale despedido ese balón do corpo do xogador do Avilés, non é unha zona, digamos, dura que rebote salga forte, non? Ten que ser pois na zona do brazo, o que hai que despois averiguar é se é punible ou non é punible. Pero é algo que carece de sentido. Tú dis unha mau que ten o xogador do Avilés abaixo. Un centro de Julen John, que van, non sei se é Jordan, que vai buscar aí o remate, chega antes o defensa, bota o balón. Estou de acordo contigo que o cuerpo técnico arriba, o delegado, o segundo, o que sea, esa mau hai que reclamala. Eu digo a verdade. O que está máis preto da xogada, o xogador do Arenteiro, Ochoa, reclama que a pida. Sí, eu estou de acordo que arriba estén a que reclamar. Eu digo, estou de acordo. Para min, eu son sincero, ojalá o pitar e tal. Para min non é penalti. Eu teño que dicir a verdade, porque para min ten a mão abaixo, non ocupa un espacio. Outra cosa que tu era a mão moi máis arriba. Pero tú sabes como son armados hoxe. Sí, tú sabes como son os armados. Os armados son
que se cadra chega o árbitro e pita, está ben, pero para min, se ser sincero, debía reclamar arriba, non le reclamou, para min mal. Despois xa non houve outra xugada máis para poder reclamar o VAR, entendes? A de Luca Lor únicamente, pero bueno, creo que tal e como reacciona o xogador larenteiro non vai dar lugar a que pite penalti. Pero sí, bueno, pero a mí o se que me atés, chegou eu foi estou de o acordo, Dávaro. eu estou de acordo contigo que as tés, estando o partido como estaba, eu pedías. Que non é nada, bueno, pero non é nada, pero pidoas. Eu estou de acordo totalmente contigo. Bueno, e nada, así chegou o partido final, os trocos xa dixemos que deron moitísima vida, creo que está claro que ten que levar a manixa deste equipo, creo que non nos podemos permitir quen este o sábado, porque se queredes despois ao final de dar as notas podemos debatir, porque hai ese rumor, non, de que o Club Deportivo Arenteiro pois está pensando mellor nun cambio de rumbo no banco, e bueno, a estas horas evidentemente non sabemos nada, pero Igual aproveitan a asamblea para comunicalo. Pero é xa o día 10 días 13. quedan, pode ser. Entón, Podría ser. é o día 13. Bueno, Temos tempo. nada, eso, non sei se queredes comentar algunha cousiña máis ou xa nos vamos directamente ás notas. Na calle andas hoxe polo Carballiño e os mentideiros din que se anda buscando adestrador. Iso dino. Eso Ahora, que din os Os que non... E os que din as verdades? Na grada hai 300 ou 400 cada 15 días. Que xa está escollido, non? eso é o que se conta pola calle. Eu non teño información nin sei nada. Eu digo, non. Que dicen que xa está escollida porque Julen Guerrero, non? Oiches, ese acerta o señor Guerra que ali na cadena SER fai cuestión de 2 meses auguraba esta temática. Julen Guerrero non ten un puesto Por no meses ou máis. Non sei. Non sei que posto terá, pero bueno, que eu sepa ten un puesto no Benfica, non sei se... Mentas non teña unha incompatibilidade de traballo. Fai 1 ou 2 meses... fai 1 ou 2 semanas anunciaron, ten razón o Peña, un posto, non sei se na parcela deportiva ou algo así. Algo sí que saliu na prensa. Bueno, eso está por ver. Eso sí que xa é máis un rumor. Eso foi Guerra que, si sale, dixo, xa vos lo dicía eu, o Guerra colga os galos. Non, vai sacar o peito, seguro, eso seguro. É ben sacado. Milito, calquera aguanta despois, Tamén é certo. Bueno, nada, Darío, creo que... Ya se sabe que a guerra hai que ir con guerreros. Sí. Hostia, estás dun Matías últimamente que me estás preocupando. Estabas tan calado, levaba media hora pensando eso. Seguramente. Sí, pode ser. Como está isto, Carreiro, que se nos vai das maus. Bueno, pois nada, vamos cas notas, veña, que temos despois un convidado, non sei se dixemos en directo, temos aí un convidado aí para... Jan Farías. Sí, seguramente. Bueno, vamos a comezar. Que creo que comezaba Carreiro, me parece que... No, eu non. No. Entonces Peña, pode ser que comezabas ti. Credes, pero non. No. Como non? A ver. Home, eu teño que mirar a lista, pero eu creo que non, A ver, Carreiro, estás me vacilando. Eu creo que un dos dous comezaba, me parece. É que eu teño que poñer as gafas. Empezaba o Peña con Diego. Sí, con Diego, sí, empezaba eu, sí. Seamos serios. Ubícate, Peña, ubícate, macho. Seamos serios. Puxenlle un 6, creo. Se non mal recordo. Puxeches. Son? Sí. Sí. Un 6, sí. 6 a Eu creo que... Diego 6 a Diego García. Sí, teño a lista aquí, sí. Sí, Diego, daquil Mamau que falamos antes, sacou unha ben, despois xa no gol non tuvo culpa, creo que fixe un partido correcto, para mí. Tócame a min agora, non? Vale, non che pareceu que puido mellor facer máis aí no gol? Como... No gol toca na espalda, non sei se toca Luca Lorco ou alguén, e fai esa parábola e é complicado. Ahora que dires quen puido facer máis no gol puderon facer máis os tres que estaban alrededor do tío de Blanco, que pisou a bola 2 veces e xirouse 2 veces diante de 3 e deu o pase atrás. Había 3 de verde que sí que puderon fer un pouco máis. O que marcou, conforme lleve o balón pegoulle, eso foi un churro. Sí, me rebotou noutro xogador e o Diego non é adivino. Para moitas cousas, para adivino non... Eu no gol non lle vexo que tiña nada que facer. No. Vale, pasamos logo.
Jordan, Carreiro. Un 7 puxenlle. De menos a máis, non? Quizáis, Carreiro. Sí, claro, mellorou partido de moito. Jordan. Para mí mellorou moito na segunda parte, sobre todo contra o final. Pero, porque ao final é o tópico que se dice, faste bo ou fante bo quen tes cerca, non? Ao final os cambios axudaron. E pareceme que sobre todo a dupla Jordan Ferreiro se aí saltan chispas cando están cerca, non? Son xogadores que se complementan moi ben e dous tíos que teñen que estar no campo sempre. Enténdense moi ben. Sí, Creo que sí. incluso Nos sin mirarse, sabes? Sí. Creo que me toca a min con Luca Lor, pode ser. Vamos a la Luca Lor, Sí, correcto. sí. Darío. Sí, sí. Pois voulle dar un 6,5 a Luca Lor. Creo que sobra comentar un pouco sobre este xogador. Outro día máis na oficina de Luca Lor. Gorka Peña. Gorka, que equivoquei manter porque estaba confundindo co outro central, a Gorka, un 4, puxenlle. Eu, para min, é o peor defensa que ten o xogador entero, non está en forma, vexo moi blandiño, non vexo que vai ben ao corte, na salida de balón tamén non está fino, para min hoxe por hoxe, unhos que se cadra facía falta algo de banca, de banquillo. Pedindo banquillo para Gorka. É que lévate, é que puxeme a analizar moitos partidos de Gorka, non é o central que eu esperaba dil, non está fino, non sei se estar mirando moita libreta, tío, tú estás mirando moita libreta, xa tes cousas apuntadas de atrás. Home, hai que vir listo, hai que vir preparado, Este é alumno de Bangal, Non é que din que miraba moito para baixo, isto. Hai que vir preparado, home, hai que vir preparado, senón... Así me gusta. Eu creo, ele vai mirado, en Vigo fallou outro día aquí en Espiñedo, non está fino, Gorka non é o central que era que tiña visto acostumbrado por aí, para mí non. Non está ao nivel, non. Tedoc, creo, non? Que vai con Lluís Yacer. Sí, un 6,5 puxenlle. Outro que tamén, de menos a máis, quizáis. Sí, ten que recuperar sensacións, tamén leva tempo parado, bueno, en fin, oye, é un tío que ten que ser moi importante. Vale, pois un 6,5 para o bo de Lluís Yacer. Creo que me toca a min con Brais Val, non? Sí. Pois mira, creo que primeiro de todo voulle dar a nota, como toca que sempre facemos, voulle dar un 3, e voulle dar un 3 porque, bueno, en parte creo que ele non ten a culpa de onte botar os 90 minutos no campo, creo que a culpa é de Arribas, creo que chegou un momento que non carecía de sentido seguir con Val no campo polas características que dá, nada máis, non por outra cousa. Pero bueno, creo que onte outro partido morniño que por momentos semellaba a intentar darlle dinamismo ao xogo, intentar aparecer, pero é un detalle que quería comentar antes da Aguza, e o tema de Brais Val comparado con Aguza é o tema das alturas, non? Donde ven recibir a Aguza, donde se move a Aguza para detectar esos espacios onde pode recibir e controlar e xirar, bueno, esos xa son temas aparte, e son temas que Brais Val non ten e que se lleven as carencias. E, bueno, despois creo que no gol, creo que non está como debe de estar, creo que ten que despexar ese balón máis violentamente ou controlalo, porque estaba completamente só. Non sei se os compañeiros lle avisan ou non lle avisan, pero, bueno, para min outro partido floxo de Brais Val que necesita mellorar, evidentemente. Bastida. Exactamente. Bastida. Un 5. Sigues, eu doullo aprobado Carreiro, Doc, doullo aprobado. Na súa línea, non destaca, é un rapaz que lucha, rouba moitos balóns, falta o que falamos, ou a esa salida de balón, o que di Milito, o da Aguza. Eu quería ver un día, non sei, que ver xuntos a Aguza e a Dani. Non sei vos se tendes, que vos parecería esa idea? Non poderían xugar? Non sei, no tema defensivo, nese tema de músculo e demais, pero, bueno, non sei, ao mellor sí,
Tú agora tú pon a Aguza, pon a Sí, Dani, sí, sí, pon a sí. Ferreiro por diante, pon outros, Sí, ponlle sí. os chugos, Moita tío. fantasía. E despois dis que Gorka non defende, macho. Pois con que non sabes defender ti... Se temos o balón non fai falta defender. Sí, claro, sí, Eso sí, é sí. certo. Eso está Sí, claro. defendes Escuela con balón. Guardiola. Sí, é así. Eh. Richarte. Richalte de Carreiro. Tócame. Carreiro, exacto, do Doc. Ese é un suspenso, xa o vexo vir. Sí, eu puxeño un 4. Puxeño un 4, pero non... vamos a ver, como explicarme? Como explicarme? É un suspenso, pero é unha nota de atención. Porque penso que pode dar máis. E cando veu, a min deu unha impresión de que era un rapaz que podía aportar moitas cousas. En cambio, como que se foi Vai en caída diluíndo. abaixo. Vai Sí, abaixo. Difuminando un Foise pouco. diluíndo, sí. Vaise Pero penso que é un rapaz que pode dar máis. Por iso que é un suspenso correctivo, non é un suspenso. Está cerca do aprobado, pero ten que dar un pouco máis. A mí Penso se me que ten deixas que dar máis. A mí se me deixas puntualizar este rapaz onte Por favor. tiña unha conversación moi interesante con unha persoa que sigo bastante tamén o Arenteiro, e é que o que está claro é que Richalte non pode ser un baluarte non, senón unha peza chave, non, Sí. un titular indiscutible deste Arenteiro, pois con 18 anos, evidentemente, Sí, é tens que lógico, é un romper a crío, sí. porta. Entonces creo que hai que contextualizar o deste rapaz e creo que bueno, que se lle ven cousas e o Gallá as volva a sacar. Con quen seguimos, Darío? Julen John. Con Julen John, non? Que Julen John é meu, vale. Sí. Julen John un 4, vale? Creo que non é que faga o peor partido do mundo, nin moito menos, pero sí que non apenas gañou duelos, sí que estuvo voluntarioso, pero creo que despois da segunda titularidade agardaba un pouquiño máis pola parte de Julen John. Pero bueno, outro día non me desagrada o partido que fai contra o Pontevedra, sobre todo Pavil de onde ven, e creo que ten mimbres, o que pasa que ten que mostralos, non? E ten que quizás quitarse esa coraza ou esos nervios ou o que sexa que ten por dentro para demostrar o fútbol que leva dentro. Así que nada, un 4 a Julen John. Diego Moreno. Sí, Diego, me parece que teu, non? É meu, 6. Sí, que creo, estou mirando aquí os apuntes, un 6. 6, te lo Un puedo 6. apuntado. Me levando a dupla Yacer do Moreno está me gustando. Yacer é máis defensivo e Moreno incorporouse moi ben ao ataque, entrou moi ben por banda, vexo rápido, vexo con ganas e eu teño que dicir a verdade que me estáme gustando en ataque, en defensa, cando xogaba de lateral vi así un pouquinho máis as carencias, pero cando se ten que despreocupar un pouco de defender, vexo ben, que vai hacia arriba, vai ben, e puxo varios centros interesantes, do a miña opinión, así. Sí, Yacer quizás sexa un pouco máis defensivo con el, pero tampouco se ser un xogador moi defensivo, porque Yacer ten chegada, de feito onte fai tamén... Sí, pero gustando a banda izquierda, desde que fixo eso con Moreno e con Yacer está aportando. Diego ten boa chegada a fondo, sí que suele poñer por centros sí, a min gustame tamén a dupla esa nesa banda. Agora creo que imos con Ochoa, se non me falla a memoria, non? Sí, tócame a min, penso. Ochoa e Carreiro, toco. Eu puxeño un 6, pero é que é un currante, Ochoa partese alma, e é un tío que non lle pode reprochar absolutamente nada, pero é un dianteiro que de momento non mete goles, non lle pode poñer o notable, é un dianteiro que lle pides é que marque goles, curra, pelea, se partese alma, vai a todo. Mira, que outro día tiña un central corpulento, Sí, luce con il, a primeira xa lla levou. Sí, na ocasión que se xirou e pegou no pau e falta o gol, insisto, é un chaval que non se pode reprochar absolutamente nada, pero que non lle podo poñer máis porque a un dianteiro presupónse o gol, é o que esperas, ao final é o que esperas. Eu espero que chegue, que colle confianza e que meta moitos goles, polo ben dile de Clube Deportivo Arenteiro. E confío que chegarán, vamos, porque en traballo non escatima. Sí, tal cual. Creo que me toca a min con Aguza, se non me lembro mal, non? Sí, Aguza. Vale, Aguza, eu non sei, incluso quizáis me quedei corto, eu dinlle un 7 ao bo de Aguza, un notable, creo que evidentemente deulle un aire fresco como outro día no día do Pontevedra, pero creo que máis plausible
Onten no Román Suárez Puerta, creo que se viu un xogador con presencia, un xogador da categoría, un xogador con galóns que non lle queima o balón nos pés, que se ten que aguantar aguanta, que se ten que sacar a falta saca, que se ten que dar un pase en diagonal buscando as costas do defensa dao bastante ben. E, bueno, en definitivas contas, un xogador con moita calidade que o Gallá pois, lle respeten as lesións porque vai ser moi importante neste Club Deportivo Arenteiro. Así que un 7 para Guza. Ferreiro. David Ferreiro, Peña. Puxenlle un 6. Ou un 10. Non, puxenlle un 6 aquí nas Un notas. dez puxencho eu, cambiei no eu, perderonse conta estes. Non, puxenlle un Queríate 6. trolear. No. Bueno, Mira. veio outro, sí, o saliu, cada balón que tocou con criterio, pero tamén non é para decir... Pero tú xa sabes que eu son ferreirista, a miña Sí, opinión pero non vale. sí, dos minutos que estuvo no campo, cada vez que tocou o balón, tocou con criterio, buscou os huecos, cambiou o balón ás bandas, fixo boa parexa con Jordan en algúns momentos, pero non creo que, para min, non... No, a ver, tampouco non houbo tempo, a nota era unha broma, home, pero Sí, bueno, bueno, xiste xa conta, se non papábala, pero... Non, xa sei que despois xa non comodín varme a modificar. Vale, quen nos toca agora? Se non William. me falla a memoria, William de Camargo de Carreiro. Ajá, vamos. Non puxenlle un 5, tampouco, é o que dicía Melito, tampouco non é dos peores partidos que lle vin a William de Camargo. No. Eu ciñome ao partido do onte, o resto extradeportivo, o ruido de onde ven, onde vai ou como foi, é-me totalmente indiferente. Ciñome ao partido do onte, dou un 5, porque non me parece que fora dos peores do partido tampouco. William de Camargo, o problema dile os problemas dele son o físico, que é un tío que ten un talento que non o vai vir demostrar aquí, porque xa, por desgracia, penso que xa non pode, pero sobradamente contrastado e cualificado para dar bons minutos de fútbol, se as condicións fosen as óptimas. Non o vamos vir descubrir aquí, está en Clube Deportivo Arenteiro por circunstancias e máis nada. Esas circunstancias xa falaremos máis adiante. Non, a ver, é un tema que ahora non ven ao caso, non é para min iso. A min o rol de William de Camargo salindo 15 minutos nun partido roto, aberto, donde o rapaz non se lle vai notar tanto as costuras a hora de defender, por exemplo, non? Que Milito, perdona, fixaste nun balón que perdemos o Arenteiro e tuvo que baixar e deixou o xogador e parouse. Pero William de Camargo non lle podes pedir o despliegue físico de curro antes da lesión. Por poñer un exemplo de Clube Deportivo Arenteiro. Se o sabemos, eu son o primeiro en decilo, Peña. Claro, hai que ser conscientes de eso. Onte, por exemplo, colle un balón dentro da área, bueno, inventas aí un pase ca esquerda que pasa por diante da defensa, e, bueno, pues mira, nesa xogada está ben, se hubiera acertado algún... Me refiero, contextos como o de onte, donde necesitas algo distinto e cho pode dar... Non me preocupa que xogues os 10-15 minutos porque che pode aportar. A mí o que me preocupa é que sexa o extremo esquerdo titular deste Club Deportivo Arenteiro. O que ter en conta se nos podemos permitir o luxo de ter a William de Camargo 90 minutos no campo. Ese é outro tema. Claro. Ese é outro tema porque directamente xogas con 10. Non hai máis. Se lle miras o minutaje de William Camargo, que le vai xogar no Arenteiro? 300 minutos. Sí, cerca, non sei se chegará. Non fixen hora, non sumei, non, como dis tú, non collen o listado, pero máis ou menos le vai xogar moito máis, Dá o que dá, insisto, por desgracia, que válgame Dios que me vai alegrar dos males de ninguén, non? Pero ao final é malo para nós tamén, non? Dá o que dá e está pouco está. Bueno, continuamos. O seguinte é Dani González, que é meu, voulle dar unha nota baixa, un 3, máis que nada porque entra, ten esa grandísima ocasión, ese mau amado tamén, onde cruza demais. A min a primeira vista parecíame incluso que fora un paradón que a tocar o porteiro, pero non foi así. Ese balón, pois, hai que metelo para dentro. Hai que metelo para dentro, entras dentro do banco, buscas a oportunidade, hai que metela. Un rapaz que vende a aportar moitos goles, que ten esa morleta ofensiva, ou se lle presupón, e creo que por eso lle dou o 3, non por outra cousa. Creo que poden incluso dar máis. Outro día equivocase fai 15 días ca expulsión, desas cousas ten que aprender, pero eso, doulle un 3 por ese tema. E con isto ímonos o último, que é Mingo para Peña. Pois
que volvía onte. Sí, doulle un 5. Non é polo partido que fixen onte ni nada, pero doulle un 5 porque tocou 3 ou 4 balóns con criterio, non fixo moito máis, pero doulle porque o que leva aportado ao Club Deportivo Arenteiro. Non lle quero dar un suspenso porque pola trayectoria que leva. Amárgame darlle un suspenso a este xogador, o que leva dado. Non é polo partido de onte en sí. Para min é casi un SC, non? Sí, pero quero dar ese 5 porque o rapaz acaba de vir da lesión. Sí, non lle queres dar un pauciño nin nada. Non. Me parece ben. Vale, pois hasta aí os xogadores. Darío, imos co adestrador. Jesús Arribas. Con quen comezamos, Darío? Dot. Sería aquí o Peña, veña. Xa mandou o Peña. Home, non, que o de Dot, que quería me vir la... No, a ver, eu que sei. Eu dixo na semana pasada. A min quedalle grande a primeira federación. Non sei, non quedalle grande. Entrando a valorar o tema partido, pois o da xestión dos cambios que comentábamos ao inicio, non? Pareceme que se fixeron tarde e que sei, que queres que vos diga do ex-entrenador de Clube Deportivo Arenteiro? Vaya nota. Eu doulle un 6, eu non o vou suspender. A mí cóstame suspender, non sirvo para suspender a ninguén. Ti para profesor non valías. Non, proba todo. A mí ao final dame lástima, macho. A mí dame lástima. O rapaz, o contexto é moi difícil. Xo vos dixen a semana pasada, puxeron un caramelo envenenado nas mans. O tío non sabe, ou non sei se sabía onde viña a caer, é o contexto que se iba a encontrar, pero é un papel difícil. Non vou ser eu ahora que non vai a suspender. Non lle deberás algún favor arriba, só. Non, non lle debo favores a ninguén, eu durmo moi tranquilo todas as noites. Non rindo pleitesías nin debo favores, eu durmo tranquilo. Eu vou no suspender, eu doulle un 3. Ten un discurso moi bonito cando escoita na roda de prensa, despois nas rodas posteriores, as previas, pero creo que é un equipo que si está indo de armaos, creo que non ten as ideas claras, moito cambio de xogadores, os partidos, creo que as lecturas non nos leo ben, tardan facer os cambios, non se lle ve que sepa reaccionar. Non ten reacción desde o banquillo. Vese que eu creo que agora está se vendo sobrepasado. Creo que agora mesmo ele está sobrepasado polo que está pasando. Se o equipo fora, se tuvera mellores resultados, o equipo fora un pouquinho mellor se cadra, podía ser, pero ahora vese que eu, para min, vese que está sobrepasado totalmente. O sobrepasou o equipo. Vale, eu voulle dar un 2. Creo que me parece moi flagrante. É que me parece moi flagrante. Me parece moi flagrante os aspectos que comentei. Lo siento, pero isto é fútbol case profesional. Aquí isto vai de gañar e evidentemente, sí, gústame que o equipo teña ocasións, pero gustaríame máis chegar 2 veces, metelas e gañar. Que evidentemente os procesos, evidentemente o xogo que reclamamos é o mellor síntoma e indicador para chegar ao gol, pero me refiero, sobre todo nestes momentos que estás aí abaixo, pois ás veces, pois evidentemente, se a pelotiña non entran, pasan estas cousas, e o mellor, se te equivocas en certos detalles, non se ven tanto como cando perdes, pero bueno, para mí un 2. E nada, como din rapidamente, queredes cambiar algunha nota, por aí, Carreiro, eu vou usar o comodín con Ferreiro, o de Richard. Con Ferreiro. No, de Richard, o que puxo un 4. Sin Richard, puxo un 4 e para mí merece un 2. Un 2, vale, Peña. De que para mí non merece máis o outro partido. Que duro. É durísimo. Tío, que tes aí na libreta, dalle a volta, a ver que tes escrito por detrás. Aquí. Discípulo de Van Gaal. Carreiro, ti usas o comodín? Non. Bueno. Non lle vou poñer un 10 a Ferreiro que xoga un cuarto d'hora. Vale, eu uso contigo, evidentemente. Con Arribas. Moi benévolo con Arribas, evidentemente. Vale, pois... Perdí a nota. Vai ser de a nota, non? Claro, sí, baixamos a nota. Eu dinlle un 2, pois xa vos imaginades. Nada, Darío, pincha aí a clasificación rapidamente, non? Comentamos como está e xa pasamos directamente ás novas. A canto estamos de playoff, que non vexo... Tú mirando a canto estamos de playoff. No, eres poesía. Tú mira o quinto clasificado por abaixo.
Sí. Bueno, aí tedes a clasificación despois do partido entre Racing de Ferrol e o Tenerife, que gañou o Tenerife por 0-2, o noso próximo rival. Destacas aí o Tenerife como líder, despois por detrás pois os dous filiales, o do Celta e o do Madrid, con 18 puntos, que andan en rachas moi boas. Cuarto, o noso próximo rival, o Racing de Ferrol, o 17 puntos. E quinto, o rival que deixamos, o Real Avilés, con 17 tamén en playoff. Logo, por aí, polo medio, os galegos, Pontevedra con 15, despois de gañar, Lugo 13, despois xa estamos nós en postos de descenso na posición 18 con 10 puntos, Osasuna B e Arenas de Guecho tamén con 11 puntos, por embaixo Atleti B con 10 puntos, e colista o Pechacancelas, que debutou con victoria, non? Na primeira ref esta tempada, Ourense outro día gañando na casa Arenas de Guecho. E así están as cousas. E nada, moito que remar, non? Aquí en adiante. Moito. Tú fixaste Unionistas desde que cambiou o adestrador, onde está? O pouquiño que dicían que era un equipo que estaba defenestrado. Sí, mellorou un pouco, sí. Mellorou. Onde estaba, casi. No, sí, no, está por encima. Sí, un pouco. Está por encima de nós. Que cando veo aquí dicíamos que era un descendido, que era un dos que contábamos que era descendido. Un de descenso. Eso, dixémoslo aquí, máis a ver, a nota positiva, se vemos a clasificación, é que sí, que estamos todos nun pañuelo. Do sexto a nós hai 5 puntos de diferencia. Evidentemente, ainda non hai diferencias. Entonces, é o momento de non desengancharse. Non se pode seguir con esta xeira. Nada, xa vamos co tempiño xusto. Darío, pechamos a sección do que foi o postpartido. Nada, xa te deixo para que cambies de discurso, de tema. Veña. Pois nada, pechamos aí o análisis do partido e ímonos entonces ca sección novas, que hoxe temos moito de que falar. Pero tarda un pouco porque teño que meter a Adolfo. Pois aquí estamos de novo. Nada, empezamos primeiro de todo vamos comezar. Sí, xa para pasar o meollo da cuestión. Primeiro comentamos os resultados dos dous equipos seniors da categoría, aparte do Arenteiro. Empezamos co Arenteiro B, o Arenteiro Promesas, que perdeu na súa saída a Taboadela
pois está perdendo aí folgos o filial verde, que despois dese maremoto, non, que houve aí co cambio de adestrador e demais, pois está perdendo aí un pouco de fuelle, e evidentemente, pois, xogadores que lle faltan e demais. Perderon por 3-2 en Taboadela. Bueno, quedan aí na zona morna da clasificación con 12 puntos. En tanto as rapazas, pois boas novas. O Arenteiro femenino colleitou, unha victoria por 1-7 no campo da Pastoriza, e bueno, pois aí collen un pouquiño de aire, aupanse a 8ª posición con 10 puntos, e bueno, pretiño aí dos postos nobles da clasificación, primeira tempada nesta nova categoría, e aí dando todo e competindo como unhas campeonas. E nada, a próxima semana xogan na casa contra os Xallas, Arenteiro Xallas este fin de semana, Darío. Sí, señor. Pois nada, dados os resultados das outras categorías do Arenteiro, falamos entonces, bueno, aquí agora tras tocarnos un pouco os plans, e vamos falar un pouco da problemática, da polémica que houve en torno á ampliación de Espiñedo, que xa levamos tempo con eso, que se levou a pleno este pasado xoves. Vamos a empezar a falar deso, despois xa falamos un pouco desa convocatoria extraordinaria da Asamblea. Así que nada, para falar deso temos connosco xa noite Adolfo Nogueira. Que tal? Boas noites, concelleiro de Espazo Común. Moi boas noites, que tal? Como estades? Que tal? Pois nada, traemos aquí a Adolfo porque foi o propio Espazo Común que levou a pleno esta moción. Nada, gustaríanos que nos comentases. Bueno, primeiro, gracias por estar aquí. Evidentemente que nos gustaría que nos comentases un pouco como está a situación, que foi o que pasou para que levarades a pleno a moción sobre a ampliación de Espiñedo. Eso, en que estado está esa modificación? Perfecto, Darío. Pois nada, o primeiro darvos as gracias a vos por chamarnos para poder comentar todo o que teña que ver co Arenteiro, que, bueno, creo que todos os que estades aquí coñecedes a miña paixón persoal e a de moitos compañeiros polo clube. Darvos a enhoraboa tamén, non é peloteo, pero un vídeo podcast feito dentro do Carballiño para falar case exclusivamente de fútbol, algún día parecía algo imposible. O sea, que ten moito mérito e é moi de agradecer todo o que sexa darlle difusión ao Carballiño e as cousas que se fan no Carballiño é sempre importante. Con respecto ao que comentabas, Darío, pois, bueno, pois outro día quedamos un pouquiño cun sabor agridoce, non? Un sabor un pouquiño máis ben amargo, porque había unha proposta enriba da mesa, aprobada por unanimidade en xaneiro do 24, xa vamos camiño dos 2 anos, daquela Espazo Común propuxera algo moi, bueno, que nos parecía bastante sinxelo e, sobre todo, moi oportuno para o Carballiño, porque creo que sabido de todos que temos unha carencia importante de infraestructuras deportivas a todos os niveis e para todos os deportes, e nomeadamente o Arenteiro leva anos vivindo o que creo que sen dúbida xa o seu mellor momento da historia, daquele ano 58 en que se fundou, pois creo que nunca vivimos situacións moi boas e semellantes, pero como estes últimos anos ninguna, e non se está aproveitando para mellorar, para conseguir financiación e recursos que melloren as infraestructuras, as instalacións que utiliza o Arenteiro, non? Como digo, fai case 2 anos aprobouse unha proposta para todos os que coñecedes Espiñedo, sabedes o que chamamos a parte de atrás, o que hai entre a non grada, digamos, onde non hai grada, e o camiño vello de Mesego, e aí hai un espazo que é todo terreo rústico, que suman case 20.000 metros. 20.000 metros son moitos metros, non? A nosa proposta era copiar o que fixo Lalín. Non sei se coñecedes o caso, pero Lalín colleu 48.000 metros ao pé do Lalín Arena, fixo o que se chama un plan especial de infraestructuras, transformouno en solo dotacional deportivo e agora dispoñen dese terreo ali para pouco e pouco ir medrando. Creo que teñen previsto facer un campo de rugby e non sei que instalacións máis. A nosa proposta era copiar a Lalín, e ademais, así o dixemos daquela fai 2 anos no pleno, vamos facer o mesmo que Lalín, que leva uns meses este tema urbanístico e tal, e temos esa posibilidade de 20.000 metros aí despois.
Para a nosa sorpresa, despois de estar todo este tempo sin saber nada, volvemos a insistir neste pleno pasado en tratar ese tema para que se nos dera a nós e a todos os aficionados do Arenteiro e do Carballiño información ao respecto, e atopámonos que o Concello do Carballiño, o Goberno do Carballiño, no canto de coller ese camiño proposto e aprobado por unanimidade, colleron un moitísimo máis complicado e para nós moito menos práctico. Un camiño que implica que no canto de convertir ese solo en dotacional deportivo para dispor dos 20.000 metros e ir desenvolvendo unha pequena cidade deportiva, esa grada que todos creemos que é moi necesaria, pero aproveitar para facer ao mellor uns vestuarios novos, para facer na parte de atrás un campo de fútbol 8, o que fixera falta para incluso pensando noutros, bueno, coi un campo máis grande, pensando noutros clubes e incluso en dar servizo ás categorías inferiores, atopámonos que o camiño escollido implica que só se van a construir para, entre comillas, infraestructuras deportivas 1.700 metros para unha grada. Os demais pérdense, cada un que o entenda como queira, non? Pero, bueno, é verdade que está previsto facer un aparcamento para 300 coches, pero despois van 10.000 metros de zona verde. 10.000 metros de zona verde a tiro de pedra do parque, ca necesidade que temos de infraestructuras deportivas, a nós parecenos unha barra basada directamente, non sei se hai outra maneira de chamarlle. E todo, por xa digo, sen consensuar, sen falar, sen respetar o acordado, porque o Goberno do Carballiño decidiu coller outro camiño e as explicacións, se vistes o pleno, vistes que, bueno, pois non existiron. Eso iba, se me permitides, compañeiros, boas noites, Adolfo, grazas por estar aquí unha vez máis. Eso é o que me interesa a min. Cales son as explicacións por parte do Concello a esta problemática, non? Ou a esta vía que escolleron, por que se fixeron así e non da maneira proposta polo vosso partido? Emilio, non o sei. Sinceramente, despois de estar un bo anaco ali no pleno debatindo esta cuestión e pedindo esas explicacións, porque podería haber unha razón. O goberno podería decir, bueno, fixémolo así porque a nosa proposta é esta outra, ou consideramos que isto é mellor. Pero calquera veciño pode ver o pleno que está, bueno, nas redes sociais colgado por Badal e na televisión local do Carballiño emitíndose constantemente e de que as explicacións quedaron sen nada. De feito, hai un momento no que o propio, ao final, PP e PSOE votaron diferente porque PP, sendo todos do goberno, votou en contra da nosa moción e o PSOE acabou absténdose cunha maneira moi extraña porque se quedaron un pouco... Non sei se pensar que non entenderon a proposta, que non nos souperon facer mellor, ou se hai outros intereses que non foron capaces de explicar. Pero realmente, insisto, a día de hoxe son absolutamente incapaz de decirvos por que o goberno fixo así, porque ao entender de todos e a falta dunha mellor explicación, é case a peor opción que se podía escoller, pero antesábamos unha moi sinxela e de curto percorrido que permitiría seguramente contar ca grada, non digo en 6 meses, non? Pero nun tempo razoable, e o camiño que colleron é moitísimo máis largo, farragoso, e como vos digo, de poder dispor de 20.000 metros pasamos a ter 1.700. Bueno, antes de que seguramente algún dos meus compañeiros te quera preguntar algunha cousa máis e sigamos aquí debatindo sobre isto, un pouco mo acabas de contestar, pero un pouco para que o sepa a xente, que esa xente que non viu o pleno e demais, e que vos sabedes un pouquiño máis que nós deste tema, cales son agora os plazos? É dicir, falabas non, de que o mellor en 6 meses non, pero bueno, en que plazo nos poñemos agora? Cal é o avance que vamos ver en Espiñedo a un curto medio plazo? É moi difícil de determinar, Emilio, polo camiño escollido, insisto, cando outro tiñamos moi claro que era un prazo razonablemente curto. Na administración, desgraciadamente, sabemos que nada é para mañán, non? Que todo é farragoso, a burocracia está aí, e sobre todo no urbanismo, que tamén é algo que é de agradecer para controlar certas cousas, pois hai moitísimas trabas e moitísimos procesos que cumplir. Sí, está clarísimo que este ano, dende logo, Espiñedo non vai contar cunha grada nova, dubido moito que para o ano que ven, oxalá me equivoque, oxalá as cousas vayan para antes. O día, é verdade que facía tempo que non iba a Espiñedo a ningún partido, ainda que noutras épocas da miña vida casi vivía ali, foi un outro día a ver o Pontevedra. Por certo, o terreo do xogo está espectacular, pero o resto das instalacións siguen deixando moito que desexar, e era, pois que creo que o que máis me comentou a xente, os amigos, os moitos coñecidos que tiña ali, era a necesidade de facer unha grada, e que ver un partido en televisión, e ver aquela imaxe,
como que, sabes, nos dá un pouquiño de rabia a todos, non? Podendo ter outro plano dunha grada ben feita e dar outra imaxe do Carballiño, pero xa digo, creo que non vai ser para xa. Oxalá, como digo, me equivoque e nos sorprendan e podamos contar con esa estrutura canto antes, pero non pinta que vaya a ser. Bueno, Darío Peña Carreiro, tedes aí a... Adolfo, unha pregunta. Espacio Común fai 2 anos, casi que levou esta moción a pleno polo tema da ampliación de Espiñedo, que fora. Se desde aquela este equipo de goberno se puxera a traballar, hoxe Club Deportivo Arenteiro podría ter xa algo unha grada ou algo xa algo feito. Con este tempo, con estes 2 anos que leva... Como eu da administración non entendo, a ver, se me explica. Peña, tampouco quero caer na demagoxia de decir sí, seguro xa estaría feito. Bueno, seguro non, pero... É certo, non, hai unha cousa que é inequívoca. La Link fixo a reconversión do Chan en apenas 9 meses. Claro. Vale, despois, evidentemente, hai outros procesos, igual chegar a acordo con propietarios, elaborar un proxecto, pero é verdade que as cousas poden ir facendo a un tempo. No Concello do Carballiño atopámonos con non é que se espere o seguinte paso ou acabar un paso para empezar o seguinte, non, é que se deixan as cousas no caixón durante semanas ou meses. Claro. Polo tanto, falar de prazos no Concello do Carballiño, sei que non é deporte, pero eu levo 10 anos escoitando que se vai abrir xa a fábrica de papel, sabedes? É dicir, os prazos aquí son sempre moi subxectivos. Por desgracia, sería temerario falar. Si é certo que eu, persoalmente, he visto a documentación, teño a seguridade de que se perdeu moito tempo por non avanzar nas cousas, por non poñerlle interese e por non tomar o camiño que parecía máis sinxelo, que ademais, como digo, quedou marcado no pleno. Non é dicir, había que escoller, hubo un acordo e era tirar por aí, ou haber dito por que non se tira por aí. Se podía ter esta tempada xa Espiñedo a grada, home... Non digo que tuvera esta grada, digo que se podría ter avanzado máis neste tema, se collera esa opción do usalo do nacional deportivo, como fixo, porque agora vendo o que les presentaron, isto agora creo que vamos votar, eu non entendo da administración pública, se hai menos desas cousas, pero vendo polo camiño que votaron, creo que Espiñedo non dotará outra vez a grada hasta dentro de 2 ou 3 anos, ou como di o meu amigo Dot, habrá outros 3 baños máis. Pois, sinceramente, noutro contexto atreveríame a falar de prazos, pero o que sí é certo é que se perdeu un tempo precioso, que se levan perdido anos, porque falamos de que a transformación de Espiñedo ou as melloras en Espiñedo eu creo que xa eran necesarias, e isto calquera que me coñece sabe que estou farto de dicilo, dende que o clube ascendeu a terceira. Levábamos cerca de 30 anos, 20 e pico anos, desexando ascender a terceira, nun periplo pola primeira regional, ou, sí, aquela primeira regional, como di o socio número 1, o gran esclavo, xogando polas aldeas, literalmente, en campos de terra, despois subindo peldanos pouco a pouco, con moito sufrimento, e cando o clube ascendeu a terceira, cando o clube empezou a ser punteiro na terceira, xa non che conto cando ascenso a segunda federación, todos estes anos foronse perdendo. Os mellores anos de evolución. Oye, aquí o Arenteiro fíxose fotos con Rueda, fíxose fotos con Baltar, fíxose fotos con todo o mundo, porque cando hai un éxito é importante. E onde están as inversións? Mirade, só vos poño un detalle para que teñades moi presente. Orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2026. Para Toén, un campo de fútbol. Mirade canto hai para instalacións para o campo de fútbol do Carballiño para Espiñedo ou mirade canto hai para o campo de fútbol da Uceira. Absolutamente nada, 0 euros. Pois esa é a triste realidade, non? Que non estamos presionando suficiente e aproveitando dende o Concello suficientemente o momento brillante do Arenteiro para conseguir novas infraestructuras e novas instalacións deportivas que son imprescindibles. Terédelo comentado seguramente aquí, non é normal que chegue a haber 80 nenos xogando no campo da Uceira un tempo, entrenando no campo da Uceira un tempo. Non é normal que o equipo femenino se teña que ir entrenar a Salamonde ou a onde poida. Non é normal. Somos o Carballiño. Deberíamos ter outras prestacións. Sí, sobre todo tal e como está indo no futbolístico, non? Evidentemente nestes últimos anos, que bueno. Pero bueno, eu xa máis que o tema bonito ou non dun campo que necesita unha grada ou demais, creo que xa é cuestión de pura e dura seguridade. Estou moi de acordo no que falaban outro día os seareiros do Pontevedra, que evidentemente nun espacio que non é nin de ancho dun 1,5 metros, que é imposible, cando eso está cheo, ir para un lado, ir para outro,
se pasa algo en algún día, eso pode ser unha auténtica desgracia, e xa non só ao redor do campo, senón na mesma tribuna, tamén é un perigo polos accesos que ten e as incomodidades que ten para unha persoa minusválida, por exemplo. Pero creo que hai aquí un detalle, como sabrás, porque o falamos antes, Adolfo, o Arenteiro convoca xa a Asamblea Extraordinaria para os seus socios o día 13 de novembro, comentámolo xa antes, e hai o punto 4, onde se fala do tema Espiñedo, pero hai outro tema que non sei se ten que ver, se tú me podes decir se é algo viable ou se son soños a lo grande, sobre todo polo tema de onde está ubicado e tamén un pouco o tema que está pasando co tema do polígono, que non sei se lle podería afectar. Fala, e di así, informe de avance en proxecto de novo campo de fútbol na Uceira e ou ampliación de Espiñedo. Como ves isto? Eu quitaría o ou. É dicir, habría que intentar tirar polas dúas cousas. A min pareceme moi difícil o campo da Uceira. Pareceme moi difícil que se vaya a investir no Carballiño 9 ou 10 millóns de euros non facer un campo para 6.000 persoas. Pero vaya por diante, oxalá se faga. De 6.000 non, de 25.000. É dicir, todo que sexan grandes infraestructuras para o Carballiño, que o Carballiño progrese, aí vamos a estar sempre. Eu, personalmente, espazo común, xa vos lo digo que tamén. Pero eso non quita que se amplíe Espiñedo, eso non quita que se mellore Espiñedo. E eu creo que non se malinterprete o que vou dicir, porque yo digo a calquera, porque eu, como digo, vivín etapas, eu fui un asiduo de Espiñedo nos anos 80, aqueles anos de segunda B, aquel Arenteiro de Teixido, eu viví nas de todos os colores en Espiñedo, ata ir xogar a Loñoá, un campo de terra, ou que nos eliminara de Copa de Diputación o Ramirás, xa digo que as vin todas. O campo de fútbol do Arenteiro é Espiñedo. E onde ten que estar o Arenteiro sempre que sexa posible é Espiñedo. E habendo posibilidade de ampliálo, e habendo posibilidade de facer ali unha pequena cidade deportiva, nunha zona onde se chega a pé, onde os rapaces poden ir camiñando, onde, bueno, hai certos problemas de aparcamento, pero sí son subsanables cun espazo de 20.000 metros, eu mantería sempre o Arenteiro en Espiñedo. É o meu pensamento, alguén poderá ter outro diferente e é respectable. E como digo, isto non quere decir que estemos en contra do campo da Uceira, ni moito menos. Todas as infraestructuras deportivas que se poden facer son necesarias. Pero Espiñedo é Espiñedo. E hai outra cousa, insisto, que é o que iba a decir ao principio, que yo digo a moita xente. Agora o Arenteiro vai en moto. Refírome a que está nunha gran categoría, na que pero todos vivimos etapas na que en Espiñedo éramos 200 ou 300. Quero saber cantos deses 200 ou 300, se hai que desplazarse ata a Uceira, van ir ata ali. Esas son cousas que hai que ter en conta. Oxalá este momento dure eternamente. Que ninguén o dude, que só o que supón como publicidade para Carballiños, para os que sentimos o Arenteiro como algo propio, é un momento maravilloso. Pero o fútbol é o fútbol. Igual non dura para sempre, igual nos topamos momentos máis difíciles, e tamén hai que pensar nese futuro. Totalmente, estou de acordo. Darío, non sei se lle queres comentar algo máis a Adolfo ou se pola túa parte xa... Pola miña parte, nada máis, creo que quedou bastante clara a situación, o que non quedou moi claro vai ser o futuro. Veremos o que pasa, pero agora viñaseme a cabeza cando salira o famoso vídeo do proxecto do novo campo da Uceira, que eu acórdome que dixera unha frase que era que evidentemente sabía que non se iba a facer, e dixera que non foron capaces nestes anos en poñer unhos baños decentes, que seguimos cos baños de portátiles de obra, e 2 anos despois seguimos cos baños portátiles de obra en Espiñedo. Entonces, pois o que estábamos comentando, este paso, digamos, o pico da historia do Arenteiro que está sendo estes anos a primeira ref, pois vamos a marchar máis pronto que tarde, non sei cando, pero marcharemos daqui. E de momento, pois, o único novo que temos é un tellado ao redor do campo. O resto, nin baños... Un marcador que non funciona, temos un marcador que non funciona. Sí. Bueno, o marcador é a parte, sí. Segue funcionando o que se puxo o caso fai cerca de 20 anos. Cerca de 20 anos. É o único que non falla, como as tropas, non? Nese cántico que recitan. Bueno, pois nada, pois a verdade que foi un placer terte por aquí, Adolfo.
interesábame que estiveras hoxe aquí porque gustaríame que a xente pois que nos sigue pois soupese un pouquiño máis de primeira mão cunha información infundada e contrastada que supera como está un pouco o tema do Espiñedo, tamén da Uceira, porque evidentemente vai unida e de nexo na Asamblea, así que nada, moitas gracias outra vez, xa sabes, cando queiras estás máis que convidado, que esta é a túa casa, como a de calqueira seareiro de Clube Deportivo Arenteiro. Pois cando queirades, moi agradecido, e de verdade, saben algúns dos que están por aí, que a mí falar do Arenteiro pérdeme, o fútbol apaixóame, pero o Arenteiro é unha cousa que levo moi dentro de moi neno. Así que, repito, enhoraboa polo voso traballo, oxalá, cando remate o ano, a pesar das dificultades, dos erros, estemos falando de outra tempada de éxitos do Arenteiro e de que xa atisbamos algo novo en canto a instalacións. Pois nada, pois moitas gracias, Adolfo, e xa sabes, cando queiras. Gracias. Chao. Chao. Pois nada, Bueno. se queredes xa para pechar falamos entonces desa Teño aquí, convocatoria de Asamblea Diego, Extraordinaria. Perdón, Darío, teño aquí unha información que me acaba de chegar ahora mismo. El puente exclusivas. El Puentecilla informa. El Puentecilla informa. Esa é a... Espera, para dar contexto. Creo que o medio que siga a cultura leonesa, pode ser? Sí, señor. Vale. Estás de acordo. Estuvo falando ali Alberto Solís. Sí, e seguramente ten que facerse unha atroscopia que a rodilla non está ben. Sí, comentaba en directo no partido da Culto que foi sí, ali mandaron un WhatsApp. Sí, non, vin o vídeo. Viches o vídeo? Falou, a mí mandaron un WhatsApp dicindo que comentou que teñen que seguramente facer unha atroscopia. Así que ese fichaje totalmente xa hai que descartalo xa para esta tempada. Sí, bueno, non o daba por feito, pero sí que... Veíaselle bastante animado, rapaz, dentro do que... Non, eu non vin a entrevista, eu o WhatsApp que me mandan No, eles, os da Puentecilla é un medio que, pois, retransmite os partidos da Cultural e dabas a casualidade que estaba ele ali, non sei se xa estaba previamente invitado, se o viron e se achegou, bueno, pois ves nas imaxes, porque eles fan un directo, non? Como retransmitindo para eles mesmos, e, bueno, preguntabanlle pola súa lesión, etcétera, etcétera, despois máis supoño que pasarían o filtro da comunicación do Arenteiro. Sí, claro, evidentemente que evidentemente, sí, supoño. Supoñamos todos. Por supuesto. Bueno, falamos da Asamblea, non, Darío? Que che parece? Sí, vou pinchar... Dalle aí. Vou pinchar convocatoria de Asamblea Extraordinaria, que seguimos reclamando esa Asamblea Ordinaria, falamos moitas veces aquí delo, e nada, síguese con esa teima, Asamblea Extraordinaria, bueno, non sei se ven exactamente os puntos, non sei se os queres ler ti, Milito. No, dalle ti, que eu mentres tanto vou buscar os resultados da enquisa que fixemos por Instagram para dalos ao final do programa. Vale. Pois nada, convocatoria de Asamblea, por certo, comentar que o Arenteiro non publicou isto en ningún lado nas súas redes sociais, é un correo electrónico que lle chegou a cada socio, digamos, de maneira individual, e, bueno, eso, un aspecto curioso, ¿no? De unha convocatoria dunha asamblea que non se publicite, polo menos ata un momento, ata as 21 a 28 minutos do día 3. Nada, será o xoves 13 de novembro, primeira convocatoria ás 8 da tarde, a segunda ás 8:30, e os puntos a tratar serán o informe deportivo, social e económico actual do club, avance da xestión da SAD, aprobación de necesidades inmediatas como novas aportacións e consolidación de aportacións efectuadas. Terceiro punto, autorizar a presidencia ou xunta directiva a facer xestións e concretar operación prestataria en caso de ser preciso. Informe de avance en proxecto de novo campo de fútbol na Uceira e ou ampliación de Espiñedo, como acabamos de comentar. E, por último, a intervención dos socios. E firma nota Argemiro Marnotes. Bueno, a convocatoria, perdón. Como vedes a convocatoria? Que a mí hai unha cousa que me chama moitísimo a atención do primeiro punto, que na primeira lei que ves que o link non pasei, non deixei non pasar, é dicir, aí xa fala de informe, pero non
non di nin tempada, nin nada, no, isto xa é un informe xeral, debe de haber aí, non sei Global. o que debe de haber, non Aí sei o que global. debe de haber, Global. pero pasamos de informes por temporadas a informes que, bueno, xa nos lo dirán o día da asamblea, pero evidentemente que son necesarios, pero como que xa, non sei, son cousas que van xa moi tibias ou moi escondidas, non o sei. O Bueno, mellor que son non eu é que unha son moi aprobación, quisquilloso. non é unha aprobación de contas como se solía facer, a aprobación Xa. de contas da É unha asamblea, tempada é unha X. asamblea Sí. extraordinaria, Sí, claro, vale, pero non é non sei, ordinaria. non sei. Eso Exactamente. chamoume moito a atención. A mí o que E me chama... despois, Está como as últimas asambleas, a dar cifras Exactamente. escritas nunha libreta e os socios a acatar e a sentir. se vai ser un teatro como foi o da Asamblea de Febreiro, mellor que non a Eu non fagan, espero así o digo. eu non Eu espero outra eu cousa. digo unha cousa, esta é unha asamblea extraordinaria, creo que é moi importante para o Club Deportivo Arenteiro. Eu creo que esta teñen que dar unha información aos socios, non sei como, se colgala publicamente en Espiñedo, nas oficinas, non sei, dar unha información para que cheguen os socios informados á asamblea. Porque aquí polos puntos, avance da xestión, aprobación das necesidades inmediatas como novas aportacións, consolidación de aportacións efectuadas. Ese Son un punto moi importante, comenta aí, Peña, que sei Iso por hai onde que, vas. claro, hai que darlle información aos socios de quen o capital que puxeron, eu non digo que diga que puxo Pepito, fulanito, ni nada, eu non vou dicir que non van decir este fulanito puxo isto, non, pero terán que dar unha información de que o que le van aportado ao club ou como está o club destas aportacións que fixeron todos, digo eu, non é chegar ali, non, enseñar un papel, abanicalo Claro. así e tal e cual. Eu creo porque é unha asamblea moi importante para o Club Deportivo Arenteiro. E é máis, que como queren consolidar esas Claro. aportacións. De que Claro, maneira? Que maneira? Porque, claro, consolidadas, que quere dicir? Que non lo explique, porque eu Sí. non sei, terei que estudiar isto xa a noite un pouco, mañá, e a ver como se trata isto un pouco. Depois, autorizar a presidencia da Xunta Directiva a facer xestións e concretar a operación prestataria en caso de ser preciso. Que quere dicir iso? Como ledes isto entre líneas? Como que sacades? Que estás moi caladiño. Non o pillou, Milito. Non, eu vexo moitas lagunas, non, é que estou dando voltas a todo, non. Que quere? Que consolidar a deuda, porque eu entendo que pode haber deuda, Ou consolidar... dar permiso xa para tirar todo polo bordo, porque é a traducción... Non é para estes temas non é para risa. Aquí Non, é que non é para Moito risa, menos, ni moi pero menos. eu entendo así, que terán que dar dicir... permiso a tirar todo pola borda, porque ao final... Claro, terán que dicir que quere dicir que o Arenteiro que se debe uns señores, eu que sei, X cartos, é que hai que dicir, pois ora os socios terán que asumir pedir un préstamo e pedirlle autorización aos socios para pedir un préstamo. Non, o préstamo terá que pedir quen aprobou as contas que derivaron esa deuda. Claro, pero eu creo que agora... Ao final, eu dicía a semana pasada, aquí saltouse unha asamblea, pasouse dúas. Pasouse dun superávit de 5.000 euros, un superávit simbólico, a unha débeda de 600 e pico mil euros estimada. En febreiro decían que a final de, el Gemiro decía que a final de tempada que era co que se contaba, non? Aí para min hai unha laguna moi grande de máis 5.000 a menos 600.000, non sei quen aprobou eso. Porque unha cosa que nos citen é unha asamblea, digan, señores, aquí hai isto. Vais estirar a manta hasta onde dé, pero cando deixe de tapar, pues, vanse ver os pés. Que facemos? Tiramos para diante ou quedamos quietos? Pois aí o socio decidiría, se tiramos para diante, pois tiramos con todo. Pero o socio non o decidiu. Aquí houve xente que está na directiva, diles o señor que firmou o comunicado da asamblea, que foron os que decidiron tirar para diante. Ora o socio ten que asumir a débeda que acarrea esa persona un clube deportivo arenteiro. Non sei, a mí me parece moi surrealista, é que me parece un tema totalmente surrealista. Non sei, non sei como se chegou a este punto, non sei. Non sei, é algo que terán que explicar, porque a mí parece o principio do fin de Clube Deportivo Arenteiro como coñecemos, polo menos na actualidade. Non sei se o principio do fin total, pero polo menos como coñecemos na actualidade. Eu creo que esta asamblea para min esta asamblea chega tarde, porque vai facer ahora un ano máis ou menos que houve a asamblea extraordinaria para autorizar o club, convertirse en sociedade anónima e autorizar para recibir, vamos decir, para que nos entendamos en euros. A mí o que me fai moita gracia de todo isto é que agora me veñan a pedir a min como socio permiso para pedir créditos prestatarios cando
nos É levaron que a unha por que se asamblea... van pedir se levan facendo o No, que lles deron a gana sí, todo o aparte de eso. É que me parece Pero, un insulto aos socios xa poñen esa pero merda no comunicado, non? aparte de eso, é que me parece, vamos, sublime, dentro de que cando chegamos a esa asamblea de febreiro, aquí todos tiñamos unha idea de que iba a ser Club Deportivo Arenteiro, no sentido de que todos pensábamos, non? Que ese mecenas que estaba por aí, non? Que quería como que formalizar esas cousas. E non, aquí cando se meteu a esta xente que está agora metendo billetaje, nin se consultou, nin se pediu permiso, por así decirlo. Aquí o único que se plantexou foi pedir que Unha unha autorización autorización para empezar para, os trámites. no, Pero para recibir diñeiro de para terceiras recibir persoas. diñeiro, exacto. Pero, evidentemente, creo que teñen moitas respostas que dar da anterior asamblea creo que vai ser unha asamblea donde, dende aquí, lle pido e reclamo a todos os socios de Club Deportivo Arenteiro que asistan a ela, porque me parece unha das máis importantes que poda haber na historia de Club Deportivo Arenteiro. No, eu pido que asistan e tamén lle pido á xunta directiva que informe e que diga que informe máis ou menos, eu non digo que nos den unha información ao 100%, pero que informen ben os socios e punto, e que digan a información que hai e que nos aclaren estas O dúdas todas 100% que hai. O 110%, o que non poden é seguir tirando balóns fora, é que isto xa non pero ten... hai cousas Se que me hai cousas permitides, hai aquí un comentario moi, creo que moi axeitado, que fala Óscar González, non? Que un pouco que tes que ir pois cos papeles na mão, non? Claro. Ou ter unha documentación Claro. ali mismo que poidas ver e poidas saber como está o tema, pero me parece moi interesante o que di. Por certo, na anterior asamblea falouse de que con tempo remitirían a documentación resultante do proceso de transformación en SAD, inicio que se aprobou por maioría. Entonces, pois é outra máis, evidentemente. Claro. É dicir, creo que non sei, pero dá má sensación de que os xoves que este xoves non, repetimos, os xoves que ven, xoves día 13, vai ser un día moi crucial para o Club Deportivo Arenteiro para o seu futuro. Sí, no, que sean claros, que eu digo a verdade, que cheguen ali, que sean claros, que digan o que teñen que dicir que este club, se non se convirte en sociedade anónima deportiva canto antes, pois isto vese pouco futuro, ou que sean, non, punto, que sabemos o que é o Carballiño, sabemos que o Carballiño dá po que dá, sabemos que é a única maneira de viable, porque a única maneira viable é que se convirta nunha SAP, estamos de acordo. Hai moitas respostas que dar dentro da directiva, e moitas cousas que pensábamos todos que era A e agora é B. Claro, se agora chegamos, que eu non sei, se chegamos que a xente que non sei se está poñendo pasta ou se puxo, agora non queren poñer máis pasta hasta que se convirta en sociedade anónima deportiva, vamos por exemplo, que non se convirta hasta que se convirta. Que pasa? Que agora, claro, se esa xente non pon a pasta, como vai acabar o Club Deportivo Arenteiro a tempada? Terá que pedir, claro, por eso entendo eu que se é necesario que pedirán un crédito para acabar a tempada, digo eu. Supoño, claro, que Avalando con que? Cos baños portátiles. Dot, estás pesimista hoxe. Hostia. Non sei, pero eu dende aquí xa para rematar que Darío tamén me gustaría escoitar un pouco a súa opinión de todo isto, que é unha voz sabia e autorizada, eu sei no ben. Nada, simplemente pois eso. Comentar tamén iba a dicir algo e foisemo santo ao ceo. Sí, claro, o que estaba aquí dicindo tamén noso compañeiro Aitor Fiti, tema de que eu pidolle dende aquí a directiva actual que se queren de verdade o Arenteiro, que se o queren ben, que sei que na mairande parte dos casos así o é, que o único que teñen que facer os xoves que ven é ser sinceros, é dicir, a merda que poida haber xa está metida ata o fondo. Pois agora, amigos, dar a cara, decir as verdades e aguantar o chaparrón si é pertinente, nada máis, Darío. Sí, un pouco sobre todo na liña do que decía antes Carreiro, non? Levamos desde 2023, recordamos, segunda ref aínda, sin aprobar as contas pertinentes por parte dos socios, o balance económico, fíxose, digamos, na oscuridade, sin
digamos, dar explicacións ou dar conta, nunca mellor dito, aos socios, e agora o que parece é que estáse pedindo permiso aos socios pois para arranxar ese embolado, non? Un pouco que dicía Carreiro, que parece que se ríen dun, non? Porque eu non cho quero mostrar o que fago, pero agora como teño que arreglalo, agora si necesito o teu permiso. Pois creo que o primeiro era facer unha asamblea ordinaria, aprobar as contas e explicar o que hai. Oye, que evidentemente todos somos conscientes que este club non, é que é moi complicado manterse nesta categoría, non dá de beneficios, non tes unha fonte de ingresos, é que é normal. Agora, se por un lado ocultas e fas a todo antoxo, non pretendas que despois o socio aprobe e desaprobe sin ter opinión nin decir nada, non? Así que, non sei, creo que vai ser unha asamblea tensa, porque creo tamén, como dicías tú, Milito, que o que se vendeu en febreiro, bueno, todo o mundo en petit comité sabía por onde iban os tiros, é un pouco as asambleas, esta é unha asamblea extraordinaria, pero houve moitas asambleas extraoficiais, non? Sempre, digamos, a situación do clube, pois sabíase entre os bares, entre as palabrerías, entre os grupos de WhatsApp, pero oficialmente por parte do club dando explicacións aos socios, por nos últimos 2 anos prácticamente unha folla en blanco, como aquel dino. Os restos son palabrerías, son rumores, son faladoiros e neso se basaron os últimos 2 anos do club, non? Entonces, a ver en que queda, porque xa pasaron non sei cantos propietarios, según se escoita por aí. Primeiro era, bueno, un propietario que todo o mundo podría conocer no pobo, despois que a mediados de xuño aparecen, bueno, isto dito polo propio presidente, aparece o grupo Arribas, a familia Arribas, pero de maneira oficial non se... Depois xa tamén falaban de Felipe Moreno, non? Exactamente, despois xa parece que xa non é ese, é Felipe Moreno. Entonces, a ver que invitado traen á casa desta vez, a ver con que nos sorprende. Eso non che podo dicir, Darío, que os Arribas estuveron a semana pasada polo Carballiño. Eso está confirmado. Eso está confirmado totalmente. Sí, non, está claro que tamén dependemos un pouco do que este pasando. É que ao final é un triángulo amoroso, non? Cartagena, Murcia, Arenteiro, Arribas, Moreno, directiva do Arenteiro, por así decirlo, non? E tamén me gustaría... Sí, perdón, Emilito, que te interrompo. No, dalle, solo quería apuntar. Tamén me gustaría, espero que así sea, que se lle pregunte, porque é a única forma, é o único sitio onde se debe facer, que se lle pregunte polo estado da base do Arenteiro, que pasou e que pasa con ese Arenteiro promesas, a situación actual digamos, a reprobación da xestión da base nos últimos anos, porque estamos vendo que non está tirando para adiante, que cada vez está peor, os xogadores do pobo cada vez vanse a outras entidades, e que evidentemente hai que facer algo. Estáme quebrando o corazón ver esa mirada perdida de Doc, como visualizando o final do camiño. Darío, deixaches a Carreiro en shock. Sí. Bueno, nada, no. Porra, Milito. Sí, eso iba, con eso iba. Vamos ca porra que... Pero, perdóname un inciso. A porra non era mellor cambiala sobre Arribas? Si chega ao Ferrol... No, eso ahora vai, que fixemos a encuestiña. Pero ese é máis fácil, é un sí ou non? Eso xa fixemos a encuestiña. Despois, ahora vamos ca porra e logo saco a encuestiña, que de feito hai un comentario ao respecto. Porra, xogamos o sábado ás 4:30 da tarde no Espiñedo contra o Racing de Ferrol, o equipo do noso amado por algúns bigotes, por algúns, non por todos. Vamos dar aí a porriña logo. Carreiro, dalle. 0-3. Vale, Peña. 3-1. 3-1, vale. Darío. 1-0. Vale, eu vou a decir 1-3. Vale, dito isto, porra feita. Comentan aquí Carlos Corral Casas, o noso gran compañeiro, que, bueno, ainda onte estuve falando con ele, que non está, que o pobre non pode ver os partidos do Arenteiro, a ver se intentamos arrasar de alguna maneira eso.
Di, Arribas non chega á asamblea como perdamos contra o Ferrol. Un saúdo aos cantineiros. Ah, vale. Todos os Eso cantineiros. teño claro tamén. Eso Voz, creo que os... voz autorizada. Pero vamos sobre este tema que comentábamos, había o rumor, non, de que Jesús Arribas está en entredito e que pode ser destituído. Entonces, bueno, fixemos a preguntas de se estará Arribas o sábado no banco fronte ao Racing de Ferrol e cunha gran participación, a verdade, máis de de 50 votos, cerca de 70 Non digas votos. cifras, Milito. Bueno, só estou dicindo o número de votantes. De alrededor da centena. Alrededor da centena. Bueno, vale, pois veña, alrededor da centena. Así son as Dixémolo contas da directiva. Non ten un profesor. Vale. Resultados de la votación. Decíamos eso, non? Se iba a estar. Si aínda teniña outra bala, pois o 26% pensa que sí e o 74% pensa que non, que debería de ser o seu último partido o do Avilés. Así que así están. Un de cada 3 arenteiristas pois quere que Arribas... Non, perdón, un de cada 3 non. Un de cada 4. Un de cada 4 quere que aínda se lle dé chance o sábado contra o Ferrol. Así que nada máis, eso así está en Quisa e é un pouquiño que foi o programa, hoxe un pouquiño máis extenso por o tema da asamblea e queríamos traer a Adolfo, como te dixemos, para que tamén vos explicara o tema de como está a cousa de Espiñedo. E pola piña parte, pois todo dito, Darío. Nada, pois pechamos este programa. Hoxe estendímonos un poquinho máis, hora e media. Pero, bueno, creo que a ocasión o merecía Sí. Nada, verémonos este fin de semana, verémonos a semana seguinte o xoves na asamblea, o lunes que ven creo que tamén vai ser un programa potente, Así que nada, vémonos como sempre e un lunes máis a semana que ven onde Milito. Ánimo Carreiro na cantina. Gracias. Chao.